Benvidos ao segundo ciclo de Aida Fernández Ríos. É un ciclo sobre ciencia, que organiza a Real Academia Galega de Ciencias co patrocinio e a colaboración activa da Deputación de Pontevedra. Cal é o obxectivo? Pois o obxectivo é que o público en xeral, todos os que nos estades seguindo, aprecides a ciencia, que saibamos, que saibades entre todos, que a ciencia é algo moi próximo a nós, é algo que nos pode beneficiar directamente na nosa vida. Creo que nesta crise da COVID quedou ben patente, pero creo que isto é necesario remarcalo para todo e cada un dos ambientes que nos estamos movendo. A ciencia está presente todo o día en todas nuestras accións. A ciencia e o seu desenvolvemento na tecnoloxía. Este é o obxectivo. O obxectivo é dar a coñecer temas que escoitamos, ás veces, como hoxe, todos temos escoitado falar dos microplásticos, sabemos que son malos, ou ao mellor non son tan malos, ao mellor son necesarios. Que efectos fan? Que exactamente como os podemos evitar, si é que podemos evitalos. Son temas que están na rúa e que creemos que son moi necesarios que a nivel un poquinho máis académico ou completamente académico, impartido por verdadeiros especialistas, nos den as respostas a estas preguntas que seguramente nos facemos cada día. Este ciclo deste ano é un ciclo moi amplo, van a tocar temas moi diferentes, desde temas ambientais, temas sociais, temas económicos, temas sanitarios, todos eles impartidos, como decía, por especialistas. Non está aquí indicado neste programa unha actividade que consideramos moi importante, que levar a ciencia aos institutos, aos centros de bacharelato. Hai tamén actividades en paralelo, en donde durante este ano iremos a visitar 5 centros, tamén impartidos por persoas de máximo nivel, que traten de transmitir os máis novos, os máis cativos, o interese da ciencia, o interese da tecnoloxía. Bueno, sin máis, e esperando e desexando que este ciclo sexa de interese para todos, paso a palabra a Ana Mejías, que é unha colaboradora xa durante todo o ciclo do ano pasado. Ana é diputada delegada de Novas Tecnoloxías e Desenvolvemento Empresarial da Deputación de Pontevedra. Pois, moitísimas gracias, Ana, polo interese, polo apoio da Deputación. Moitísimas gracias. Boas tardes a todas e todos. La verdade é que é un placer estar novamente aquí, iniciando un novo ciclo, porque realmente, como dice Juan, o primeiro foi moi exitoso, foi un ciclo cheo de temas interesantes. Os ponentes foron persoas científicos e científicas de primeiro nivel, pero que souberon achegarnos unha visión moi didáctica, moi cercana da ciencia, e darnos unha visión moi transversal do mundo no que vivimos. Entón, eu penso que agora, dende a pandemia, penso que a sociedade, non só os académicos, sino que a sociedade en xeral, abriu os ollos un poquillo a importancia da ciencia, a investigación, a tecnoloxía, para dar resposta aos problemas e tamén buscar solucións cara ao futuro. Bueno, pois como decía, dende a Diputación estamos encantados en colaborar en este segundo ciclo, que confiamos en que será igualmente de interese e exitoso. E ademais, a Diputación é unha dos, aunque eu son delegada de Novas Tecnoloxías e Desenvolvemento Empresarial, sí que hai un papel moi activo por parte da Diputación no que nos temas medioambientais, con campañas sempre continuas, tratando de achegar ao longo da provincia pois diferentes actividades, actuacións e campañas de sensibilización do medio ambiente. Con lo cal, pois, evidentemente, pois estamos encantados de estar aquí colaborando, iniciando novamente este ciclo. Así que, nada, deseando xa comenzar co primeiro, que é os microplásticos, como decía Juan, as cousas micro. Non sabemos si son moi nocivas, moi importantes, non? Porque, claro, as cousas que vemos, cando pasamos por aí por los nosos bosques e vemos botellas nos ríos, bolsas, danos mágoa, porque realmente vemos que esos espacios preciosos naturais están cheos de actuacións pois
desafortunadas, ¿no? de actuación humana. Pero os microplásticos é algo que sabemos que está aí e que realmente non somos conscientes do impacto que pode ter. Así que hoxe estamos aquí esperando que os dos expertos pois, nos acheguen un pouquiño máis coñecemento en este ámbito. Pois nada, moitísimas gracias e desexando escoitar a vosa participación. Muchas gracias, Juan y Ana María. Bueno, pues como coordinadora del segundo ciclo Aida Fernández Ríos, espero que este segundo ciclo tenga el mismo o más, si es posible, éxito que el del año pasado. Para mí fue un placer el reto, continuar con el reto de organizar este segundo ciclo y agradezco a todos los ponentes, a los que he invitado a participar, la buena disposición. A la primera ya aceptaron encantados. Como la mayoría de los participantes supongo que habrán visto que este ciclo es muy diverso, incluye conferencias de diferente temática, intentando abarcar las diferentes líneas de trabajo que engloba la Academia de Ciencias, ¿no? Por tanto, va a haber temas, como ya había dicho el presidente Juan Lema, pues empezamos con la contaminación de microplásticos, continuaremos con las pandemias silentes o silenciosas, seguidamente con los impactos económicos del cambio climático y de la salud, continuaremos con la temática de mujeres y ciencia y las dos últimas sesiones estarán dedicadas a los exoplanetas y a las adegas circulares. Porque, como veis, las temáticas creo que son muy interesantes y muy diversas. Bueno, antes de empezar a presentaros a los ponentes de la sesión de hoy de los microplásticos, recordaros que las conferencias van a ser grabadas o están siendo grabadas y van a estar colgadas posteriormente, se colgarán en la web de la Real Academia Galega por si alguno no se pudo conectar o quiere recordar cualquier cosa de la charla. También entre las dos conferencias que se van a impartir hoy no va a haber entre las dos sesión de preguntas, sino que la sesión de preguntas y respuestas se van a dejar para el final, porque es una temática muy general, entonces hay alguno de los participantes que puede querer hacer preguntas a los dos conferenciantes. Por tanto, de todas maneras, a lo largo de las conferencias podéis ir formulando las preguntas en la sección que veis que tenéis todos en la parte inferior de la pantalla, que pone preguntas y respuestas. Y yo las iré trasladando al final de las dos charlas, las iré trasladando a los dos ponentes. Ven, os animo de verdad que seáis muy proactivos en preguntas. Bueno, como sabéis, las dos charlas van a ser impartidas por dos grandes expertos en esta temática de microplásticos, que son los profesores Carmen Pérez, de la Universidad de Vigo, y Jesús Gago, del Instituto Español de Oceanografía en Vigo, que de verdad les agradezco su colaboración en esta sesión de hoy. Vamos a comenzar con la conferencia que va a impartir Carmen Pérez, que se titula Os microplásticos, que son a su incidencia en la sociedad actual. Y antes de darle la palabra, simplemente unas pinceladas de su currículum vitae, ¿no? de Carmen. Bueno, Carmen Pérez es doctora en Ciencias Químicas por la Universidad de Santiago, catedrática del área de Ciencias de los Materiales del Departamento de Ingeniería de Materiales, Mecánica Aplicada y Construcción de la Escuela de Ingeniería de Minas de la Universidad de Vigo. Forma parte del grupo interdisciplinar ENCOMAT, donde lleva a cabo su actividad investigadora centrada en el estudio de los diversos fenómenos de corrosión y en las estrategias para su prevención, así como en la caracterización de materiales. Parte de su carrera investigadora se ha llevado a cabo en centros extranjeros, como es la Universidad de Southern California y también en la Universidad de Trento. Posee una excelente trayectoria científica, avalada por su gran número de publicaciones indexadas, capítulos de libro, participación en proyectos de investigación y contratos con empresas, la autoría de una patente, la dirección de tesis, trabajos fin de máster, fin de grado, etc. Además, también me gusta señalar que esta actividad investigadora
pues durante varios años la ha compaginado con actividades de gestión, como es la subdirección de la Escuela de Ingeniería de Minas de la Universidad de Vigo. Bueno, después de este pequeñito estrato de tu currículum, Carmen, ya te doy la palabra. Me gustaría empezar dando as gracias á Real Academia Galega das Ciencias e en particular a ti, Alicia, por darme a oportunidade para dar esta pequena charla relacionada cos microplásticos. Espero que despois dela pues, podamos ter unha idea de que son e, sobre todo, intentar, como decía Ana, xa que foron exitosas as do ano pasado, que este ano tamén sexamos pues, didácticos a hora de plasmar as ideas que queremos darvos, no meu caso en particular, de que son os microplásticos. Na miña charla, fundamentalmente, o que vou intentar é centrarme no que é o material en sí, deixando para o segundo ponente, para Suso, falar un pouco do impacto pois, nos microorganismos ou nos océanos. Ben, entonces, antes de empezar a falar en concreto dos microplásticos, sí me gustaría empezar falando dos plásticos, é dicir, do pai dos microplásticos. Hai moitas definicións de que son os microplásticos, eu aí puxen unha delas, nin é mellor nin peor, é a que dá a IUPAC, e cando fala de plásticos está falando de materiais poliméricos que di que poden conter outras sustancias, especialmente que se denominan aditivos. Eu diría que non poden conter, eu diría que conteñen todos os plásticos, van a conter algún tipo de aditivo. Algún tipo de aditivo que por unha parte os vai a facer moi atractivos para a súa utilización, vai a mellorar o seu comportamento, pero que por outra parte van a ser un problema a hora de reciclar o material, un problema medioambiental, como intentarei explicar ao longo desta charla. Puxen aí algunhas características, non son todas, simplemente para resaltar o porqué hoxe estamos rodeados de plásticos. Non tedes máis que mirar ao vosso redor, aí vos puxen unha frase: tocamos máis plástico que aos nosos seres queridos, e non o digo por esta época particular da pandemia, me refiro a época prepandemia, e se reflexionades un pouco veredes que é totalmente certa. Tocamos continuamente materiais, produtos plásticos. É dicir, teñen un éxito, están involucrados en gran parte da nosa vida e son, estou falando en principio, vou a falar ben deles, como vedes, nos están axudando a facer a nosa vida pois, un pouco máis confortables, están relacionados con o noso novo estilo de vida, como supoño que xa sabedes todos vos. É unha familia de materiais relativamente reciente, teñen aproximadamente un século de vida, non teñen máis, pero son unha familia que sufriu unha evolución, eu diría que única, se o comparamos con materiais máis tradicionais como os cerámicos ou como os metais, unha evolución, unha expansión no seu crecemento de maneira exponencial. Se vedes na gráfica que tedes na parte da direita, veredes como a partir dos anos 2000, xa a finais do século XIX, xa nos anos 80, nos anos 90, a súa produción e, polo tanto, o seu consumo incrementouse ou estáse a incrementar, en realidad, de maneira exponencial. As previsións é que vamos a seguir incrementando esa produción, non se está parando a pesar dos problemas que pode estar xenerando. Aí vos dice que, por exemplo, na década dos 2000 duplicouse a produción respecto dos anos anteriores. Tedes tamén un pouco a distribución, que xa creo que culturía será que todo o mundo a sabe, de cales son os países que máis plástico producen. Indudablemente son os países asiáticos e dentro deles China produce o 31% dos plásticos que se consumen a nivel mundial. Por que? Ou antes de ver o porqué teñen o éxito que teñen xa un pouco xa estivemos falando antes de porqué, pero sí me gustaría ver, para explicar un pouco a problemática, cales son as demandas ou cales son os sectores nos cales se está producindo máis plástico, se está consumindo máis plástico, porque estos sectores son os que de alguna maneira van a axudarnos a entender por que existen tantos residuos plásticos, moito máis que do resto dos materiais. Se vos fixades na parte superior na gráfica que temos aquí arriba, vedes, bueno, aí xa vos está dicindo cal é a produción en cifras de plásticos
anuais. Estos datos son do ano 2018, pero bueno, son equiparables ao 19 ou 20. Dos casi 51 millóns de toneladas de plásticos, estamos falando de materiais lixeiros, por lo tanto, 51 millóns de toneladas son moitos plásticos, casi a mitad, o 40% desos plásticos se dedicaron a fabricar envases, que é o que tedes aquí arriba. Bueno, logo tedes os que se dedicaron pois, a construción, ao sector do automóvil, etc. Pero o dato importante é ese 49% que se dedicou a fabricar envases. E a importancia positiva e negativa. Eu quería recalcar neste caso máis a negativa de eso, está relacionado coa parte inferior da diapositiva, co que tedes aquí abaixo. Se vedes aquí, o que vos quero indicar nesta gráfica é que non todos os produtos plásticos, agora estou falando de produtos, non do plástico en sí, non todos os produtos plásticos teñen unha vida útil da mesma duración. Cando falo de vida útil de calquera produto, o que quero decir é cal é a duración, non o tempo que ese material necesita para degradarse, senón o tempo que ese material vai estar funcionando para a aplicación para a cal foi diseñada. Entón, a vida útil por exemplo, dos materiais de construción supera os 30 anos. Sin embargo, a vida útil de todo ese 40% de materiais que se utilizan para o sector da embalaxe, aquí na gráfica dice medio ano. Eu me atrevería a decir que bastante menos de medio ano, xa que a maior parte destos son plásticos de un solo uso. Por lo tanto, unha vez que nós, pois, por exemplo, bebimos o líquido da botella, tiramos a botella. Por lo tanto, se a vida útil deses produtos é moi curta, significa que se van a xenerar moitos máis residuos cuyo orixen é este tipo de materiais e non pois, materiais da construción, por exemplo. Por iso é importante que o 40% sexan este tipo de materiais con unha vida útil tan curta. Por qué? Por que se dan esas cifras? Por que hai unha demanda tan grande dese tipo de materiais? Pois por culpa nosa, esencialmente, por culpa dos seres humanos, por culpa dos nosos cambios de hábitos, dos noso estilo de vida. Anda que aí na parte superior da diapositiva poño que a finais dos séculos 50 é cando xurde a economía de usar e tirar, realmente o boom de esta filosofía ou desta forma de vida foi a partir dos anos 80. A partir desas décadas, o noso estilo de vida, o cambio no estilo de vida, foi o que potenciou este tipo de produtos plásticos de un solo uso. É dicir, utilizamos, por exemplo, microondas para quentar a comida, nos congeladores onde se coloca a comida congelada para cociñar comida rápida, por exemplo, utilizar envases para levar as bebidas, os cafés, etc. Incluso a cultura que viña a través da televisión pois se favorecía este tipo de filosofía, de forma de vida, de comer pois a veces na rúa, de beber café na rúa, de non ter tempo para cociñar, un pouco tamén por a incorporación masiva da muller ao mercado laboral, e tamén incluso, por eso poño aquí abaixo, o efecto do comercio internacional. A globalización implica que o traslado, o transporte dos produtos non contempla o retorno dos produtos unha vez consumidos. É moi costoso e implicaría pois incrementar os costes dos produtos. Por tanto, tamén isto favorece eses produtos de un solo uso. Aí vos puxen como exemplo o caso da Coca-Cola, é un exemplo moi paradigmático. A empresa Coca-Cola, en 1978, foi a primeira empresa que introduxo a botella de PET, polietilén tereftalato, como envase das súas bebidas carbonatadas. A partir de aí, pois, fíxose masivo a utilización deste tipo de envases e vos poño como dato que hoxe en día se fabrican aproximadamente 160.000 botellas de PET, de Coca-Cola, por minuto.
que xa, pues son botellas de un solo uso, unha vez que se consume a bebida se descartan. De acordo? Bueno, tamén é interesante ver cales son os plásticos que se utilizan fundamentalmente, estou falando do tipo de plástico, da naturaleza química do plástico que se utiliza, sobre todo na empresa do embalaxe, porque creo que despois de estes pequenos minutos xa vos daríades conta que o problema máis importante de xestión de residuos plásticos está centrado no sector do embalaxe, vale? Entonces, van a ser as resinas cas que se fabrican esos produtos nas que nos vamos a centrar a hora de intentar ver como se pode evitar ou como se pode minimizar o impacto ambiental deste tipo de produtos. Aí está bastante claro e bastante ilustrativo ver que a maior parte desas resinas van a ser os polietilenos, todo tipo de polietilenos, de baixa densidade, lineais de baixa densidade, de alta densidade, etc. Polietilenos en xeral e polipropileno. Estos van a ser os elementos mayoritarios desos envases e tamén outro que está aquí, un poliéster que se denomina polietilenter-eftalato. Todos eles forman parte de un grupo de plásticos que vou a decir unha frase de cada un deles nada máis para ver as diferencias entre os distintos tipos de familias de plásticos. Todos eles forman parte de unha familia que se denominan termoplásticos e que constituyen a maior porcentaxe de plásticos que se utilizan non só no sector do embalaxe, como aparece aquí abaixo. Algúns plásticos que tamén se utilizan e que non forman parte desta familia, ou, por exemplo, o poliuretano, son plásticos que teñen outras características distintas e denomínanse termoestables. Entón, me gustaría moi brevemente, eu non sei se vedes toda a presentación, porque a min hai unha parte que me vexo a min mesma, non sei se vedes toda a pantalla, pero bueno, quería poñer nesta diapositiva, digamos, a parte un poquinho máis científica, as diferencias entre esos tipos de plásticos, porque esas diferencias nos van a axudar a decidir que tipo de plásticos son reciclables e cales non se poden reciclar. En ese sentido, os materiais termoplásticos, lembrade que son os materiais cos que se fabrican maioritariamente todos esos envases, son materiais que son estructuras lineais nos que pode existir certa ramificación, pero esencialmente son lineais e que presentan unha característica e é que entre eles, entre esas cadeas, non van a existir enlaces fortes, van a existir enlaces febles, enlaces que se denominan, vos lembraredes da química do instituto, que se denominan de segundo orde, son enlaces reversibles e iso é o importante característica destes enlaces. Son enlaces que se poden romper cando aumentamos a temperatura destes termoplásticos, podemos volver a darlle forma e ao enfriar volvemos a ter outro material con forma distinta e con rixidez. É dicir, son materiales que se poden reciclar, entendendo como reciclase o que acabo de decir, é dicir, aumentamos a temperatura sin que se degrade o material, damoslle forma e enfriamos e temos outro material distinto. Existe outro tipo de materiais termoplásticos, materiais plásticos que se denominan termoestables, que son materiais con estructuras totalmente rígidas, son estructuras tridimensionais, e que non se poden reciclar da maneira que acabamos de dicir. Estos materiais, se aumentamos a temperatura, non lle ocurre nada hasta que rompemos a cadea, toda esa rede. E esa ruptura da rede leva asociado a degradación do material, a combustión do material. Por lo tanto, non ofrecen a posibilidade de reciclar que vimos anteriormente. Existe outro bloque de materiais, pero que baixo o punto de vista de reciclaxe podemos consideralos como termoestables, que son os que se denominan os cauchos. Os cauchos, igual que lle pasa un material, todos conocemos os cauchos, por exemplo, os neumáticos dos coches, son materiais que son moito máis flexibles que os anteriores, pero que tampouco se poden reciclar, porque existe unha reticulación controlada, é dicir, van a existir enlaces fortes entre esas cadeas
O control da reticulación implica controlar a flexibilidade deses materiais, pero en calquera caso non se poden romper esos enlaces. Por lo tanto, teñen a mesma limitación que os materiais termoestables. Entonces, esta diferencia tamén vai a marcar un pouco o que comentaba antes, a posibilidade ou non de reciclar. Vale? Aí puxen, quería poñer un pouco cal é a composición química, de novo centrándome en todos aqueles termoplásticos que van a formar maioritariamente ese grupo do que falábamos antes do embalaxe, vale? dos envases, porque son, repito, creo que dixen miles de veces, pero bueno, son os responsables da maior parte dos residuos que hoxe atopamos pois, nos océanos ou incluso nos vertedoiros. Entonces, a estructura, hai dúas estructuras que de novo van a marcar a susceptibilidade ou non, ou a maior ou menor facilidade de degradarse de esos polímeros. Entón, unhos deles, que son os que están aí marcados con eses círculos roxos, no caso do polietileno, polipropileno, do poliestireno, están formados por esqueletos nos que únicamente no esqueleto central vamos a ter enlaces carbono-carbono. ¿Vale? Pero podemos ter outros, como o caso do polietileno-tereftalato, que está aquí, o PET, que co que se forman casi todas as botellas de bebidas, nos que vamos a ter heteroátomos na cadea principal. E esos heteroátomos van a favorecer que poda hidrolizarse. En teoría, se pode hidrolizar con máis facilidade este tipo de plásticos que os plásticos que non teñen esos heteroátomos. Polo tanto, en teoría, polo menos, sería máis doado poder degradar este tipo de polímeros unha vez que se remata a súa vida útil. E onde se van ou cales son os residuos plásticos? Pois aí tedes unha distribución de os residuos plásticos tamén por sectores e son prácticamente o que vos comentaba antes. Non sei se se lee ben, pero as cantidades que están na gráfica son millóns de toneladas. E entonces aí estades vendo como no ano 2015 os residuos plásticos xenerados no sector da embalaxe constituíron 141 millóns de toneladas, que é unha cantidad pois moi grande, non fai falta que vos lo diga. E as outras cantidades, os outro tipo de sectores xeneraron tamén residuos, como non, pero en bastante menor proporción. Por eso decía que estos son os que teñen o maior problema. A onde foron a parar esos residuos? Pois, basicamente, aí o tedes nesa gráfica tamén, un 40% aproximadamente foi a parar a vertedoiros, digamos, oficiais, vertedoiros controlados, solo un 14% se reciclou, e unha cantidad tremendamente baixa, tendo en conta que a maioría dos plásticos que se utilizan neste sector se poden reciclar. Pero a día de hoxe, a reciclaxe todavía non resulta rendible. Normalmente se obteñen produtos de pior calidad, non se utiliza pois, o plástico que se obtén, por exemplo, da reciclaxe dunha botella, o normal é que non se utilice para fabricar outra botella, se utiliza para fabricar produtos de pior calidad. E, ademais, en xeral, os empresarios pois non teñen ningún aliciente, non teñen ningún atractivo para utilizar material reciclado, co cual sempre prefieren utilizar materia virxe en lugar de reciclada, porque, entre outras cosas, repito, a calidad dos produtos finais é mellor. Esa é unha das razóns das que, polo momento, a porcentaxe de reciclaxe siga sendo todavía moi baixa. Hai un 14% de recuperación enerxética, é dicir, de incineración, e tamén é bastante grave este 32%, que é incontrolado. E cando digo incontrolado, pois, por exemplo, o que comentaba Ana dos plásticos que se ven polo monte, ou vertedoiros, pero ilegais, ou os que se ven nos chans, ou nos océanos, etc. Hai unha cantidad, como vedes, bastante importante. Bueno, e aí, nesta diapositiva sí que non me quero parar moito porque tampouco non me considero capacitada en absoluto para entrar en detalle en todo o que está aquí. Simplemente quería ilustrar pois cal é o efecto pernicioso desos plásticos, desos residuos plásticos. Estou falando xa dos residuos plásticos unha vez que se descartan. E hai unha parte importante que vai aos chans
e pois, ca conseguinte contaminación dos mesmos, contaminación que pode chegar a trasladarse ás augas subterráneas, pero hai outra parte, pois, por exemplo, a que se incinera, que directamente, pois, dependendo de si a incineración non está perfectamente controlada, que se podémola inhalar, forma parte tamén dos gases de efecto invernadoiro, etc. Como vedes, o ámbito co cal se pode que pode afectar a estes residuos plásticos é bastante variado. Bueno, e entonces ahora sí que vamos a empezar a falar especificamente dos microplásticos. O que pasa é que quería empezar falando de a orixe, ou digamos, do pai dos microplásticos, non de todos, pero de unha parte importante. A definición de microplástico como tal é pois bastante simplona en realidad. O único que se di cando se fala ou cando se define un microplástico é simplemente partículas de plástico pequenas. Pequenas significa con tamaños inferiores a 5 milímetros. Aí xa vos podedes imaginar que abarca unha variedade de partículas tremendamente grande, tremendamente diversa. Hai unha segunda subdivisión desos microplásticos que tamén está aceptada por todos os investigadores e depende un pouco da orixe dos mesmos e é entre plásticos primarios e plásticos secundarios. Os plásticos primarios son aqueles plásticos que xa se fabrican de maneira intencionada con eses tamaños tan pequenos. Estamos falando, pois, por exemplo, o caso máis significativo, por eso destaquei un pouco máis que os demais, é, por exemplo, das microesferas que se utilizan en produtos, por exemplo, de higiene persoal, as cremas esfoliantes, pastas de dentes, deterxentes, etc. utilizan este tipo de microplásticos. Tamén se utilizan estes microplásticos, por exemplo, en abrasivos industriais, en algúns aditivos de pinturas, en vectores para medicamentos ou poden ser granzas. As granzas é a materia prima dos polímeros, a materia original a partir da cal se fabrican os distintos produtos plásticos. Son como unha especie como grans de arroz. Pero moitas veces se xeneran moitos desperdicios de granza dispersa, pois, por exemplo, nas empresas nas que non se recupera a granza que non se utilizou para facer o produto. Este tipo de microplásticos primarios representan a menor cantidad de microplásticos e, ademais, presentan unha ventaxa a hora de poder reducir o seu uso en que a súa orixe está bastante controlada, é unha orixe coñecida, non sabemos de onde proveñen esos microplásticos e, polo tanto, é máis doado intentar poñer medidas correctoras. Por exemplo, hai moitas empresas, o L'Oréal é unha delas, nas que están prohibindo ou están facendo cada vez produtos de limpeza facial sin este tipo de microesferas. Entonces, hai incluso, por exemplo, estados de Nova York que tamén están prohibindo comercializar produtos, pastas de dentes ou produtos de higiene que incluyan na súa formulación estas microesferas. Entonces, quero decir que as medidas correctoras son relativamente doadas, amén de que constituyen a menor cantidad de microplásticos. Non ocorre o mismo cos plásticos secundarios. Os plásticos secundarios son os que se orixinan fundamentalmente pola degradación dos macroplásticos, é dicir, pola degradación dos produtos plásticos unha vez que o produto rematou a súa vida útil. Iso é o caso máis xeral, por a degradación deses produtos, pero non é o único. En moitos casos tamén se xeneran esos microplásticos secundarios durante a vida útil de ese produto. E aí vos poño dous exemplos moi elocuentes de isto que acabo de contar, como son, por exemplo, as microfibras que se utilizan cada vez que lavamos unha prenda sintética. Hoxe en día, no noso fondo de armario, prácticamente todos temos unha cantidad nada despreciable de prendas feitas con poliéster, por exemplo, prendas sintéticas, por exemplo, gran parte da roupa deportiva. Cada vez que se lavan esas prendas, no proceso de lavado estamos xenerando unha cantidad moi importante de microfibras que directamente se evacúan
pois o río, bueno, irán primeiras depuradoras e acabarán algunhas delas, dependendo do tamaño e da tecnoloxía que se utilice na depuradora, verténdose directamente nos océanos. Aí como exemplo vos puxen que, por exemplo, nunha carga normal de unha lavadora na que o 60% das prendas sexan prendas sintéticas, se xenera nun único proceso de lavado unhas 700.000 microfibras, por exemplo, para ter unha idea da magnitud das fibras que se xeneran. Tamén outro exemplo que vos puxen aí é pois, o desgaste característico dos neumáticos durante o proceso de conducción. Durante ese proceso se van a desprender pequenas partículas, pequenos fragmentos de caucho que, como comentei anteriormente, non se poden reciclar. Entonces, esos pequenos fragmentos, neste caso, pues, quedarán sobre todo na atmósfera. Estos, algúns irán aos océanos e outros simplemente estarán pois, na atmósfera, nos chans, etc. Aínda que hoxe en día hai moita xente que fala dos microplásticos e hoxe en día está claro que é un problema importante que todo o mundo reflexiona sobre el. Realmente a consciencia da existencia dos microplásticos e un estudio científico do mismo é relativamente reciente. Aí vos puxen a evolución das publicacións científicas, está sacado de Scopus, documentos científicos nos que aparece a palabra microplásticos e, como vedes, non existen documentos máis ou menos de maneira significativa hasta pois, mediados do 2000, a partir do 2015 ou 2014, cando sí se produce un incremento e a partir de aí moi importante do número de publicacións que intentan estudiar cuantificar o efecto dos microplásticos, especialmente, maioritariamente, no mundo dos océanos, é onde máis se está estudiando, estudiar como se poden degradar ou incluso como se poden detectar, que técnicas son as máis axeitadas para detectar este tipo de partículas, insisto que maioritariamente nos océanos. A pesar do cal, siguen sendo, como vos digo aí, únicamente o 8% do total dos plásticos que hai nos océanos. Que ocorre? Que son os que están na superficie. Por tanto, na superficie maioritariamente, a veces vemos obxetos grandes, pero maioritariamente na superficie o que vamos a ver son microplásticos. Os grandes plásticos normalmente en períodos de tempo relativamente curtos acaban índose hacia o fondo dos océanos. Tamén, simplemente unha frase, porque polo momento o número de publicacións é moi escasa, pero cada vez está cobrando máis importancia, as partículas todavía máis pequenas, é dicir, os nanoplásticos. Que ocorre cando se fragmentan os microplásticos? Pois que vamos a chegar a unha escala menor que a de nanoplásticos, donde a problemática todavía se multiplica. Se é difícil detectar, coñecer, evaluar, seguir a evolución dos microplásticos, eso multiplicado por 10 ou por 100, habería que falalo cando se fala de nanoplásticos. Non hai, en principio xa non hai ni siquiera unha definición estandarizada de que se chama nanoplásticos. Algúns autores falan tamaños inferiores a 100 nanómetros, outros dicen inferiores a unha micra. Eu, para englobalos a todos, pois utilicei esta definición na que se fala de nanoplásticos de partículas entre 1 nanómetro e 1000 nanómetros, unha micra, están xerados pola degradación. Aí pon de obxetos plásticos, en realidad a degradación dos microplásticos, que sería a etapa previa, e o seu comportamento, precisamente por o seu tamaño, é un comportamento coloidal, é dicir, van estar en suspensión dentro das augas ou dos océanos, debido precisamente a ese tamaño tan pequeno. Aí tedes unha foto na que se ve uns nanoplásticos de polietileno que se obtiveron no Atlántico Norte. A escala non sei se se ve ben, pero son 100 nanómetros. Aquí teríades, simplemente, a modo de resume,
os distintos tipos de orixe que poden ter os microplásticos, se poden xerar en orixes tremendamente diversas, tremendamente heteroxéneas, pero que case todos, non todos, hai moitos que non, pero maioritariamente acaban desembocando todos nos océanos. Por eso, como decía antes, e vai a falar Suso de iso máis a min, pero como decía antes, a maior parte das publicacións están centradas nos microplásticos no medio mariño. E como se xeneran? É dicir, decíamos que a maior parte dos microplásticos, os microplásticos secundarios, se van a xenerar a partir da degradación dos macroplásticos. Como? Por qué? Como se degradan? E iso é a parte da que tocaría falar agora. É dicir, como chegamos a partir dunha botella de plástico, como chegamos a ter ese tamaño de 5 milímetros e incluso como seríamos capaces, que sería o ideal, chegar a ter a degradación total final, que sería ter pois, CO2 e auga ou se está en condicións anaeróbicas con metano, auga e CO2. Pois van a existir distintos mecanismos de degradación, case todos eles aquí nesta foto. Nesta foto intentei resumir, neste esquema en realidad está un pouco resumido os distintos pasos que se van a levar a cabo. En primeiro lugar, básicamente, vai haber unha degradación, en primeiro lugar, ou a veces incluso simultaneamente, unha degradación mecánica axudada por a degradación ultravioleta. É dicir, os materiais, por exemplo, por efecto das olas, choques, etc., van a tender a romperse os produtos plásticos, pero van a tender a romperse porque, debido ao efecto da radiación ultravioleta, se volven fráxiles, van a fraxilizar. Entón, é moito máis doado que se rompan en partículas máis pequenas. Como vamos a ver nas seguintes diapositivas, o proceso é un proceso tremendamente lento e iso é debido ás características dos plásticos, non só dos microplásticos, e unha delas é que son hidrofóbicos, é dicir, non teñen ningunha tendencia, a maior parte deles, a interaccionar ca auga. Por lo tanto, é moi difícil perdón, o ataque da auga para hidrolizar este tipo de partículas. Unha característica que diferencia o microplástico do macroplástico é que son partículas con unha alta superficie, unha alta relación superficie-volumen, é dicir, teñen unha gran superficie específica. E tal como quero representar neste esquema, iso vai a facer que os macroplásticos, o ataque vai a ser da luz, dos axentes agresivos, vai a ser superficial. Pero, cando conseguimos o microplástico, ese ataque xa pode ser en volumen. É dicir, vai a ser un ataque moito máis profundo, que no caso de un material macroplástico. E, por último, tamén quería destacar que non só temos que ter en conta que se vai a producir a degradación do polímero. Un plástico é algo máis que un polímero. Cando temos o microplástico, o que vamos a facer é que vamos a favorecer a liberación dos aditivos. No plástico temos aditivos que habitualmente non se atopan enlazados químicamente ao polímero. E debido a eso, a que non hai un enlace químico, non hai unha unión forte. Cando comeza a degradación do macroplástico, se favorece a lixiviación deses aditivos que van a contaminar o entorno no que está ese plástico. Ese macroplástico e despois o microplástico. Por outra parte, tamén se van a liberar monómeros que non formaron parte da cadea polimérica grande, se van a liberar cando se xenera o microplástico e, ademais, por último, pero non por eso menos importante, outro problema dos microplásticos debido a esa gran superficie específica é que van a facilitar a absorción de axentes contaminantes que estén no entorno, van a absorción superficial en toda esa superficie. Esa absorción vai a favorecer que sexan concentradores de axentes tóxicos pois alá por onde se movan esos microplásticos. Van a levar con eles todos eses axentes agresivos. ¿Vale? Bueno, y esto es solo unha química que non a vou a explicar, simplemente facer de novo fincapé
de cal é o mecanismo máis importante polo que se degradan os plásticos. E é mediante un fenómeno de fotodegradación. É dicir, pola incidencia da radiación ultravioleta se van a xenerar radicais libres e esos radicais libres son os que van a ter tendencia a reaccionar co oxígeno, pois fragmentando, fragilizando, dando lugar a distintos tipos de polímeros, pero de menor tamaño e oxidados. Esencialmente o que se vai a favorecer é a oxidación dese material e, ao final, a ruptura do mismo. Este é o mecanismo máis importante, pero para que se produzca, obviamente parece obvio, pero que se produzca fai falta, además do oxígeno, radiación ultravioleta. Por lo tanto, é un mecanismo que vai a ter lugar esencialmente na superficie dos océanos ou na superficie dos océanos, ou na superficie dos chans, que é onde pode incidir a radiación ultravioleta. E vai a ser o mecanismo, sobre todo, de todos esos polímeros dos que falábamos antes que non teñen heteroátomos, é dicir, poliestireno, PVC, polipropileno ou polietileno. Cando aquí só os nombro, non vou a falar deles porque senón me vou a estender moito e me paso de tempo, pode ocurrir unha hidrólise, sobre todo cando temos polímeros, como decía antes, que teñen eses heteroátomos. En calquera caso son reaccións moi lentas porque normalmente para aceleralas hai que utilizar ácidos ou bases, cousa que non ocorre no océano, no que temos pHs en torno a pH neutro. Por lo tanto, van a ser reaccións moi lentas, tanto esa como a degradación térmica, da que xa non vou a falar para non estenderme moito máis. E esta sería o último paso, que sería a biodegradación, é dicir, a degradación a través de microorganismos. Se esta biodegradación se fixese hasta o final do proceso, teríamos como últimos produtos, pois, como decía antes, CO2 e auga, ou, se en condicións anaeróbicas, tamén metano. É dicir que para que isto teña lugar, é dicir, para que isto teña lugar é necesario primeiro que exista unha degradación previa do material. Todo isto ocorre con microplásticos. Primeiro teñen que estar fracturados, porque senón os microorganismos non van a ser capaces de actuar. En calquera caso, é moi difícil este mecanismo en plásticos de uso común, os que denominamos commodities. Por eso, sempre estamos dicindo que os commodities non son biodegradables. Hai, digamos, unha norma máis ou menos establecida de que se considera que un plástico é biodegradable cando se pode descompoñer en tempos aceptables, e tempos aceptables son inferiores a 12 semanas a 60 graus centígrados. Eso non ocorre con ningún destes materiais plásticos, porque ademais, e por eso vos puxen aquí este biofilm, o biofilm é unha barreira para a radiación ultravioleta, co cual se frena o efecto do mecanismo, como comentaba antes, máis importante, que é o efecto da fragilización e degradación por radiación ultravioleta. Co cual, pois, lamentablemente é un mecanismo que só funciona nunha familia de plásticos que son os plásticos biodegradables, dos cuales me gustaría falar algo, pero creo que non vou a ter tempo, pero bueno, só quería decir que isto todavía é máis complicado do que eu acabo de decir. Por qué? Pois, como comentaba antes, porque temos aditivos, e esos aditivos se adicionan aos polímeros para prolongar a vida útil do material, pero iso tamén vai a facer que sexa moito máis difícil degradar o material. Se eu adiciono estabilizadores da radiación ultravioleta para que dure máis o produto, cando logo o produto deixa de ser útil, me vai a costar tamén máis traballo degradalo con esa radiación ultravioleta. E iso co resto dos exemplos. As características do polímero, hai polímeros que teñen cristais e esos cristais son compactos e aí é moi difícil actuar, é moi difícil que entre o oxígeno e a auga, por tanto tamén son máis lentos de degradarse. As condicións ambientais, se eu estou nunha playa no que teño luz e oxígeno suficiente, o material se vai a degradar rapidamente, pero no medio do océano xa ao mellor teño menos oxígeno, no fondo dos océanos hai menos, non chega a luz e hai menos oxígeno e aí a degradación é moito máis lenta. Por eso os microplásticos se xeneran fundamentalmente nas playas e por eso é moi importante todas as campañas de limpeza de playas que se fan para evitar que se formen os microplásticos.
Isto é para que teñades unha idea de canto se tardan en degradar os microplásticos, e non só os microplásticos. Os metais tamén tardan moito, e moito máis os vidrios. Non teñen a problemática os vidrios dos plásticos, pero simplemente porque o volume de residuos que xeneran é infinitamente menor, pero a súa durabilidade, unha vez que acaba a súa vida útil, todavía é maior. Aquí só quixen poñer dúas palabras de que bioplástico e plástico biodegradable non é o mismo. Hoxe en día se está potenciando o uso de bioplásticos, pero os bioplásticos non teñen por que ser biodegradables. Os bioplásticos, por exemplo, de polietileno, son exactamente químicamente o mismo que o polietileno que se obtén a partir do petróleo. A única diferencia é que se obtén a partir de recursos naturais, fundamentalmente a partir da cana de azucre, por exemplo, pero tampouco se degradan. O volume de bioplásticos que se degradan, como vedes aí, é unha porcentaxe moi inferior a de bioplásticos que se están producindo, que sigue sendo, en calquera caso, claramente inferior aos dos plásticos convencionais. E, ademais, hai unha gran controversia, como tedes aí, relacionada con se realmente son amigables, é dicir, se son eco-friendly, xa que a utilización de bioplásticos implica pois unha agricultura intensiva, e en algúns países nos que realmente se están utilizando fertilizantes que tampouco axudan moito, fertilizantes que favorecen esa agricultura intensiva pero que empobrecen de maneira importante os chans, por exemplo. Cal é a solución? Non é doada e basicamente pasa por sustituir, eu digo cal debería ser a solución, pero insisto que non é doada, debería pasar por sustituir a economía lineal, que é o modelo actual e é o modelo no que se utiliza fundamentalmente. No caso dos plásticos é un exemplo típico de economía lineal, no que se recolle a materia prima, se fabrica o produto, utilízase e tírase. O modelo que hai que seguir, o modelo que temos que utilizar sería o de economía circular, no que, bueno, hai que reducir a utilización, reutilizar, reparar, que é unha R moi importante, e, por último, reciclar. Se están utilizando, a legislación axuda, hai gran parte non todos, pero hai gran parte de países que están utilizando leyes ou ben que prohíben a utilización destos plásticos de un solo uso, ou ben que teñen un gravamen, ou ben que se potencia a utilización de plásticos ou de materiais ambientalmente menos lesivos, pero non é suficiente. E con esta acababa, basicamente, aí tedes algúns exemplos de algunhas estrategias, pero o que quería centrarme na segunda parte, decir, no texto que tedes aí. É dicir, o que é necesario é un cambio de estilo de vida. Igual que un cambio de estilo de vida fomentou o incremento masivo de os plásticos de un solo uso, é necesario un cambio de estilo de vida para frenar o incremento dos mesmos. E iso só se consigue mediante divulgación, concienciación e educación, que creo que é a única maneira a longo plazo de poder reducir o consumo deste tipo de materiais. E nada máis, moitas gracias por a vosa atención e ao final da charla quedo a vosa disposición para calquera pregunta. Muchas gracias, Carmen, por una presentación tan didáctica. Has aclarado muchos conceptos, creo que ha quedado muy claro y además va a servir de introducción a la siguiente charla. Como tú dices, para los participantes que se han incorporado un poco más tarde, que les animo a que vayan escribiendo las preguntas en el apartado de preguntas y respuestas. Bueno, ahora pasamos a la segunda charla, que se titula Microplásticos, descifrando o seu impacto no medio mariño, que nos va a presentar el doctor Jesús Gago Piñeiro, que es doctor en Ciencias del Mar y desde el 2007 es investigador en oceanografía química en el Instituto Español de Oceanografía del Centro de Vigo. Jesús Gago, además de haber realizado diferentes estancias breves en centros de Estados Unidos, Alemania, Francia y Portugal, ha prestado servicios durante 2 años como experto nacional destacado
en la unidad marina de la Dirección General de Medio Ambiente de la Comisión Europea en Bruselas. Su principal tema de interés es la oceanografía de las rías, plataforma continental y océano del noroeste ibérico-atlántico, liderando una línea de trabajo orientada al estudio de las basuras y microplásticos en el medio marino. Actualmente es el encargado en el Instituto Español de Oceanografía del descriptor 10, que es el descriptor sobre basuras marinas, para el proceso de implementación de la Directiva Marco sobre la Estrategia Marina. Ha participado en múltiples proyectos de investigación nacionales e internacionales, en numerosas campañas oceanográficas, es autor de un gran número de publicaciones, así como ha dirigido tesis doctorales, trabajos de fin de máster, de fin de grado, etc. Y es un gran divulgador, asistiendo como conferenciante invitado a diferentes reuniones sobre basuras marinas, tanto a nivel nacional como a nivel internacional. Bueno, con esta presentación te doy la palabra, Jesús, cuando quieras. Muchas gracias, Alicia. Perdón que estaba un poco aquí liado con liberar el sonido. Ahora se me escucha, ¿no? Sí, sí, perfectamente. Perfecto, moi ben, gracias. Pois moitas grazas á Academia e á Deputación por invitarme a estas xornadas, que me fan especial ilusión porque Aida foi codirectora da miña tesis e coñecía personalmente unha persoa pois realmente excepcional. E vou a ver se comparto a pantalla e podo... Perfecto, moi ben, pois vamos a empezar con esa segunda parte que, bueno, decir que tanto Carmen como eu xa falamos anteriormente, nos coordinamos un pouco para que, evidentemente, o tema dos plásticos non falar do mesmo. Eu puxen o título este a charla porque penso que o explicou bastante ben Carmen o tema dos microplásticos, non? Como corolario diría, un microplástico non é un microplástico, é algo un pouco máis complexo. Pero, bueno, eu voume a centrar no impacto no medio mariño. O impacto no medio mariño realmente foi o primeiro que se deixou notar, non? Digamos que do medio ambiente, onde primeiro saltou a alarma do impacto dos plásticos no medio ambiente, foi no medio mariño. Esta é unha foto que fixo o meu compañero Xulio Valeiras durante unha das nosas campañas e que a fixo, que non é realmente fácil, pero el ten un repertorio de fotos de impacto de plásticos no medio que é realmente sorprendente, non? É un pouco chamada. Esta é unha foto de aquí, non unha foto de un albatros en Noruega ou non unha foto de algo que nos veña de Hawái. As maioría das imaxes que vou enseñar na presentación son imaxes ou gráficas que se fixeron con resultados nosos, é dicir, que o impacto está aquí realmente. Como exemplo, algúns datos que, bueno, en parte xa os dixo antes Carmen, pero, bueno, se estiman que alrededor de 10 millóns de toneladas de lixo cada ano acaban no mar. Unha parte moi importante plástico. O número de plásticos que se produxo en todo o mundo foi alrededor de 300 millóns de toneladas de plástico, que, como ben ensinaba antes Carmen, a maioría producironse en Asia, pero iso tamén é un pouco enganoso, non? Porque realmente, inda que se produzan en outro lugar, nos consumimos boa parte ou maior parte deles debido ao noso estilo de vida. Desas cantidades, estimase que actualmente están alrededor de 300.000 toneladas flotando nos océanos. Parte del vai desaparecendo porque, por desgracia, se vai hundindo na columna de auga ou acaba nas nosas praias. Como exemplo do Mediterráneo, estimouse fai uns anos que había 115.000 micropartículas, microplásticos por quilómetro cuadrado. As escalas son, a veces, un pérdese en tantos millóns e tantas cantidades descomunales de plástico expandido aos nosos mares e océanos. Como decía antes, vamos a traer un pouco tamén para aquí, porque o problema tamén o hai en Galicia, non somos inmunes a este problema, por desgracia. Aí na esquerda poden ver unha foto que fixo a miña compañeira Olga da praia nas Illas Fíes en novembro, na que se observa perfectamente que hai como hai lixo nesa praia, non? Que hai unha botella, hai un resto de plástico, probablemente unha bolsa. E abaixo á dereita temos un dos eventos, digamos, máis importantes de lixo mariño que hubo, por desgracia, na costa atlántica, que foi aquí en Galicia, por desgracia, como do Prestige, e uns anos antes, en setembro do 1996, o vertedero de Bens, que daba servicio a Coruña, viuse abaixo e, por desgracia, acabou matando a varias persoas que estaban naquele lugar nese momento. Mouse que a cantidade de lixo que entrou directamente por esa desgraza foi sobre 200.000 toneladas.
cual tampouco é baladí, todavía os pescadores desa zona encontran todavía lixo que aqueles anos 90 nas súas redes cando saen a pescar. Pero vamos a centrarnos un pouco no cal é a historia dun punto de vista científico. Os plásticos no medio mariño xa se sinalaron a principios dos anos 70, no ano 1972, neste artículo pionero que foi dos primeiros que apareciu, reflexando a presencia de partículas de plástico nos océanos. Realmente titúlase plásticos na superficie do mar dos Sargazos, que é esa zona que está cercana no Atlántico, cercana a Estados Unidos. Realmente había plásticos de todos os tamaños. Non se empezaba a usar o término microplásticos como tal, porque non parecía que fora un problema, ou realmente non estaba delimitado como tal. Que empezou a falar xa de microplásticos per se, estritamente, nun artigo foi o profesor Thomson, que é un dos científicos máis reputados neste tema, no ano 2004, de novo na revista Science. É dicir, que estamos falando dunha ciencia, podemos falar como tal, aos estudos microplásticos no medio ambiente, que ten pouco máis de 15 anos. Como ensinou antes Carmen, hai unha evolución, unha tendencia totalmente crecente no número de artigos. Nestes anos aparecían un número moi limitado de artigos e agora estamos falando de centos de artigos que se centran no estudio dos plásticos e nos microplásticos, máis en concreto, nos nosos mares e océanos. E isto tamén me parece, como é unha charla máis ou menos divulgativa, tamén me gusta mencionar que, por exemplo, Vigo tamén está aí, porque se falamos dos restos do naufraxio que levou a batalla de Rande, aí non había plástico, evidentemente, nesa obra de Xulio Verne, pero sí que había lixo mariño, como son os restos de naufraxio, no que había oro, plata, que non deixan de ser lixo, se encontra en unhas cantidades determinadas e que acabaron supostamente na ría de Vigo. E mencionar tamén que xa nesta obra Julio Verne, que era un visionario, como todos sabemos, mencionaba o mar dos Sargazos como un lugar onde se acumulaba lixo debido ás correntes, o cual é así, non acumulabase restos de naufraxio, madeira. Pero volvamos ao noso caso, e todas estas imaxes que podes ver aquí, excepto esa que hai a dereita arriba de estómagos de peixes, son das nosas praias, das nosas costas. Son de restos de lixo, plástico, microplástico, que aparecen nas nosas praias, nos nosos sedimentos, en auga superficial, como podes ver aí abaixo á dereita, isto que aparecen aí, ainda que se ve pequeno, vese algún resto de microplástico, algunha fibra, algún filamento. Isto que aparece aí arriba, xa evidentemente son plásticos que apareceron nos estómagos duns peixes que capturamos na zona entre Canarias e Azores para estudiar a súa concentración nos estómagos. Por desgracia, esta especie que é lanzón, Alepisaurus feroz, digamos que devora de todo o que se encontra na columna de auga. Por desgracia, se vedes aí un cartucho de caza, o que vedes á dereita, evidentemente, un resto dunha corda, dun filamento, dunha corda, probablemente dunha rede. E cales son os impactos? Pasándose a entrar o seu impacto no medio mariño, vou poñer esta infografía porque gústame porque, aparte de que se fixo no marco dun proxecto, dun dos primeiros proxectos que houve de colaboración entre o Campus CREA e o Campus do Mar, que foi o proxecto Oceans of Plastics, hai unha serie de material didáctico de divulgación, unidades didácticas, perdón, no cal se detalla un pouco dunha maneira sinxela cal o impacto. Aquí vedes un pouco cal o impacto dos plásticos, macroplásticos, non? Teñen impactos pois, porque provocan estrangulamento, provocan enmalle, provocan asfixia, provocan unha degradación dos hábitats, que afecta, que ten un impacto económico tamén, porque se unha persoa vai a unha praia na costa, poñamos de Malta, resulta que está chea de lixo, vai outro día tamén está chea de lixo, probablemente non se pense volver a ese lugar de vacacións e cando fale con persoas de onde pasou as vacacións, falalle dunha mala experiencia que tivo debido a que a praia estaba chea de lixo. Entón, o impacto é moi amplio, digamos. Non podemos centrarnos nun, porque realmente ten impacto a todas as escalas sociais, económicas e de ecosistemas. Perdón. Aquí se mostra tamén un pouco o que se comentaba antes Carmen, ese cambio de hábitos. Nos anos 50 está unha fotografía tamén que procede do proxecto Oceans of Plásticos, que tedes aí abaixo o link para
acceder a él cando consideredes oportuno, cambiou dos anos 50 á actualidade no sentido de que reemplazamos materiais metálicos, materiais de vidro, de madera, por os plásticos, que prácticamente son omnipresentes e, como decía moi ben antes Carmen, tocamos máis plásticos que os nosos seres queridos. A verdade é que a frase gustoume. Aquí na seguinte podedes ver unha imaxe do que esta exemplar de Life no ano 55, a revista norteamericana, no cual se parecía que se promocionaba esta vida, digamos, de usar e tirar, non a vida, senón, digamos, este estilo de vida, non? Este estilo de vida de usar e tirar, donde parecía que era o máis óptimo, o máis adecuado, non? Pero evidentemente, como queda demostrado hoxe en día, non parece que sexa algo que debamos promocionar. Perdón, paseime a anterior. Esta gráfica mostra as previsións que existen para a produción de plástico. Independentemente de que haxa cada vez máis estudos que mostran o seu impacto, máis fotos en todos os medios, en todas as redes sociais de diversos organismos atrapados, de baleas que teñen cantidades inxentes de plástico nos seus estómagos, as previsións que hai para a produción de plástico son realmente terroríficas, non? Esta é unha gráfica que procede un estudio das Nacións Unidas. O problema dos plásticos, aparte de que, como dicía antes, un microplástico non é un microplástico, é tamén que é en diversas escalas. Explícome un pouco. Podes ver aquí nesta gráfica, nesta figura, onde aparece esa definición de microplásticos, a que está máis afectada, que é a da NOAA, que é os plásticos inferiores a 5 milímetros, despois xa veñen os nanoplásticos, e por encima temos os mesoplásticos, que son os que están entre 5 milímetros e 2,5 centímetros, os macroplásticos e xa despois os megaplásticos. E teñen impacto todos, dunha outra maneira no medio, ata que se fragmente, se tocamos por arriba, un contenedor de plástico, pois pode ter impacto, por exemplo, nun barco, que o impacte que produzca o seu afundimento. Unha bolsa pode ter impacto porque se vexa enredado en ela unha foca, que se vexa enredado un páxaro e non poda librarse dela. E se vamos baixando, tamén hai impactos sobre a súa asfixia, porque ainda que a partícula sea pequena de uns centímetros, pode provocar nun peixe, nun páxaro, a súa asfixia. Entón, o impacto é en todas as escalas, en todos os tamaños, e se vamos entrando en as características químicas que antes mencionaba Carmen, eu vou poñer un pouco máis, tratar de descifrar como este impacto dos microplásticos, o que dicía ao principio nos océanos. Esta vou pasar un pouco por alto, porque xa explicou antes bastante ben Carmen, os microplásticos primarios e os microplásticos secundarios. Aquí vemos unha foto de microplásticos na ría de Vigo, que durante un estudio dun ano que fixemos no marco da tesis de Olga Carretero, que está traballando comigo, pois fixemos un muestreo anual de microplásticos na ría de Vigo, que estamos acabando a publicación actualmente. Eses son os distintos que podemos encontrar na auga, non? Podes hai de todo tipo, hai fragmentos de color vermello, azuis, transparentes, etc. Ahora vou pasar a comentar esa parte que decía antes de descifrar o impacto realmente dos microplásticos. Voume basar neste capítulo dun libro que acabamos o ano pasado en cooperación con colegas noruegos e vascos, e que calquera conecteira pode enviar un email e enviarlle este capítulo. Está en inglés, por desgraza, intentaremos traducirlo en breve, pero podemos separarlo en dúas partes. Unha parte que son as propiedades químicas per se dos microplásticos e outra parte que son os factores medioambientais. Na parte dos propiedades físicas e químicas per se, temos que os plásticos, como decíamos antes, non son plásticos, teñen toda unha serie de aditivos que van desde metales pesados, compostos orgánicos de distintos tipos, como esos famosos estalatos, o bisfenol A, etc. E despois tamén temos os monómeros químicos, os que resultan do proceso de polimerización según cal sexa o seu grado, porque non todos teñen o mesmo grado de polimerización, e iso pode afectar a que existan eses monómeros químicos no microplástico libres que se poidan liberar ou transferir a diversos organismos. E despois está, como mencionaba antes, o impacto físico dos microplásticos que podan provocar asfixia. Este impacto en especial é para as partículas maiores, as partículas de 5 milímetros, partículas de 1 milímetro. E despois temos os factores medioambientais. Que entendemos por factores medioambientais? Os factores medioambientais
son os que resultan de que o plástico no medio ambiente vai a poder recoller, de alguma maneira, facer como esponxa, recoller algúns das sustancias que hai por a afinidade que ten coas sustancias orgánicas que hai no medio mariño, por exemplo. E despois tamén están o transporte de especies biológicas, sexan virus, sexan bacterias, sexan especies de fitoplancton tóxico, por exemplo. Isto, fixemos este pequeno esquema para tratar de mostrarlo dunha maneira máis visual. Parecen, digamos, os verdes son os factores medioambientales e os naranxas son os factores que proceden do plástico per se, do microplástico. Pero, como decía, todos estes factores dependen de diversos aspectos. Por un lado, que tipo de microplástico é, por un lado, se ten a cantidade ou non que teña aditivos, o seu tamaño, tamén, despois os factores medioambientais, o que chamamos neste traballo que mostrei antes a sinal da ruta dos microplásticos. Se un microplástico está nun lugar contaminado, acaba absorbendo na súa superficie diversos tóxicos que podería haber, por exemplo, dun vertido de petróleo, como foi o caso de Prestige en Galicia, ou de metais pesados que tamén poden ser absorbidos, pois eso fai que, digamos, cada microplástico sexa case unha unidade potencial de impacto dependendo das súas características. O que fai especialmente complexo estudialo e o que fai que moitos estudios podan emerxer porque non estamos falando dunha sustancia única, un elemento químico, como pode ser o mercurio, que tamén ten un impacto importante no medio mariño, evidentemente, que está aí, pero neste caso a bola, digamos, de neve que se está formando cos plásticos e microplásticos é resultante de que moitos poden ter un impacto, outros poden non telo, e a variedade de impactos tamén radica nesta definición tan ampla que son partículas inferiores a un 5 milímetros ata as nanopartículas, nanoplásticos, non? Que nese sentido hai un número máis pequeno de estudos porque son máis difíciles de detectar cos medios actuais no medio mariño. Digamos que usando o axioma que chamou Omega, os plásticos, os nanoplásticos non os vimos todavía, pero a velos hai. Para tratar de poñer un exemplo, como comentaba antes, deste caso de transferencias, fai uns meses fixemos un experimento en cooperación con xente do FEDRE, de Bres, e estudiamos o potencial rol que poden ter as colillas, as cabichas no medio como transferencia de metais pesados. Este artigo acaba de ser aceptado, vamos a sacar unha nota de prensa en breve na que se detallará en castellano, e aquí aparece o gráfico, o abstract gráfico, a figura que representa cale o exemplo. As cabichas son plástico, pois son unhas partículas ese tamaño milimétrico de acetato de celulosa e que tengan certos aditivos plastificantes. Entón, está medio cabalo, digamos, entre unha sustancia semisintética. E sí que ten, quero poñer este exemplo porque realmente está no top 10 de ítems que se encontran nas playas, de elementos que se encontran nas playas, as tapas de botella, os restos de, como se mencionaba antes, de envoltorios de alimentos, etc. Entón, sí que ten un rol como transporte de metais pesados e que se unha ostra pois o poda inserir polos motivos que sexa, sobre todo un sistema costeiro no que se acumulan as cabichas, pois poda transferir os metais pesados á ostra co conseguinte impacto que teñan os metais pesados sobre as ostras e a posible transferencia que haya na cadena alimentaria a xente que as poda inserir. Tamén fixemos un estudio de microplásticos en emisións de roca ao largo da costa toda cantábrica, na ría de Vigo tamén, encontramos microplásticos en todos eles. Aquí vedes algunhas fotos, foi un traballo de fin de máster de Pablo Rivera, un alumno da Universidade de Coruña, estivo traballando con Lucía Viñas e comigo no Fenográfico de Vigo, e aquí podes ver algúns dos resultados. A concentración son microplásticos por gramo de mexilón. Realmente son niveles para alarmarse. Eu tamén quería facer unha chamada non que non hai alarmismos, porque sí que saltan moitas noticias en prensa, pois microplásticos en peixe, microplásticos en misións como este. Evidentemente non vamos meter os resultados debaixo da alfombra e ocultarlle a sociedade que están aí, pero non hai alarma para consumilos. De feito, se tiveramos que ter alarma por consumir mexilóns por estes resultados, non poderíamos consumir prácticamente ningún produto. Non poderíamos consumir cervexa, non poderíamos consumir auga,
non poderíamos consumir moitos produtos que hai no mercado, porque prácticamente todos teñen nunha maneira ou outra plásticos. Algúns incluso parecen directamente basados en plásticos, non? Ou temos o exemplo das botelas de auga, que fai pouco a Organización Mundial da Saúde fixo un estudio determinando a súa concentración en auga non só de botelas, senón tamén de billa, a que temos que ven dos nosos embalses para consumo humano. O estudo do seu impacto na saúde humana é outra pata na que está evidentemente agora, é realmente complexa e, bueno, non hai resultados concluintes que usted a E despois un pouco para mandar un pouco de ilusión, digamos, e de tamén, como dicía antes, de cousas que se fan en Galicia, gustaría mencionar varias iniciativas, non? Sen facer publicidade nunha empresa, pero se, por exemplo, fai meses hai unha empresa de Caldas, na provincia de Pontevedra, evidentemente, en lugar do que sou oriundo, estou moi contento, que fabrica conxas vegetais a través dunha planta que é a lufa cilíndrica, que podes ver en unha foto de. Son unha serie de iniciativas que eu penso que son moi axeitadas, porque o tema da economía circular, a verdade non é que sea un fan dese termo que nos queren vender a toda costa de economía circular. Eu penso que reciclar non é a solución. Poño o exemplo de que se calquera dos presentes nesta charla se bebería un líquido, sexa auga ou sexa un refresco, dunha botela que antes fose un envase de matarratas, aceite de coche ou un antibiótico veterinario. Realmente o plástico non se pode reciclar todo de maneira indefinida, habría que ter un pouco máis cuidado con iso. Despois, o tema desta asociación Mar de Fábula, que coñezo a súa labor, que están sitos en Camariñas, que fai unha extraordinaria labor tamén de divulgación, sen ánimo, digo, de favorecer a uns con respecto a outros. Son algunhas, porque non se poden mencionar todas, porque, por fortuna, sí que hai moitas iniciativas que se están facendo a nivel nacional, no Estado español e tamén en Galicia. E despois tamén está que hai de Ars Scientia, que doulle as gracias a Wolfgang e a Margarita por a labor que desde Ars Scientia fan de divulgación de impacto no medio. Este é o gráfico abstract de un traballo que fixemos fai uns anos de concentración de plásticos, de microplásticos no estómago desta peixe que mencionaba ao principio, que é a Pisaurus ferox. Aí á esquerda podes ver ese cartucho de caza que mencionaba ao principio, aparece aí con ese resto de corda, ese filamento que aparece aí, ese resto de fil tamén, e despois tamén os resultados de microplásticos que encontramos na estómago, non? Todo isto principalmente serán fibras e filamentos. A organización tamén fai unha labor de divulgación que é encomiable e tamén é destacable. E, por último, como investigador, tamén non nos podemos quedar no que é o problema, senón deberíamos propoñer solucións para solucionalo, non? Porque realmente no impacto no medio mariño, evidentemente, estudiar o impacto é atractivo, pero mellor se non o tivera, non? Evidentemente, sería mellor máis previr que lamentar. Aquí poño unha serie de iniciativas que van nese senso, non? De que podemos facer e que se pode mellorar. Primeiro de todo, pois, os sistemas de depósito e retorno. Eu lembro-me cando a miña avoa me decía que teña que sacar as gaseosas, a caixa de gaseosas, esperar a que viñera as gaseosas para cambiar esa caixa baleira coas botellas de vidrio por outra caixa con outra. Pois isto tamén se pode aplicar a un gran número de produtos, non? Algúns produtos pode resultar un pouco chocante, non? Pero sí que, por exemplo, cos mecheros sí que se encontran, por desgracia, moito nas nosas costas, nas nosas praias. E sería unha maneira de incentivar que non se tirasen por aí, non? Se unha cousa ten un valor, ti probablemente non a tires. Se lle damos un valor mecheros de 20 céntimos, pois unha persoa cando o devolva, pois realmente recupera ese diñeiro, non o tire polo medio. Despois está tamén o de rediseñar os produtos, os envases, etc. Novas propostas, temos aí as impresoras 3D, etc. E reciclar, volvo a decir que eu penso que debería estar na última solución. Podemos poñer moitas R's, podemos poñer a de reparar, que, por exemplo, eu considero que é importante. Hoxe en día, casi é máis barato comprar un produto novo que reparalo. Moitas veces resulta casi imposible encontrar un lugar onde reparalo, porque é tan complicado e deberían os gobernos favorecer a través dunha batería de medidas. Eu penso, como Carmen, que non é que haya unha solución única, pero sí que hai unha batería de medidas legislativas, económicas, que se teñen que promover desde os gobernos.
nese sentido tamén temos un incentivo ás empresas en verdes. Se realmente unha empresa fai un esforzo por reducir o empaquetado plástico, por exemplo, en este caso, pois, poño un exemplo, un 20%, pois eso podería se traducir nunha reducción no imposto que paga esa empresa dun 5%. Non? Unha suxerencia. Despois está o tema do greenwashing, do lavado verde. Neste sentido, hai unha pleia de batería de iniciativas para recoller plástico de todos os lugares e zonas posibles que eu penso que moitas veces é negativo, non? Nos está vendendo que pode ser realmente dende cada lugar do fondo mariño, pode ser recoller e pode ser reciclar. Eu penso que hai parte de falsedade aí. Quería tamén facer unha chamada de atención porque recoller basura de lixo de fondos mariños para reciclarlo realmente non creo que sea algo moi rentable. O coste de recoller ese lixo, de transportarlo a centros de tratamento, de tratalo, todo non pode ser tratado porque ese plástico que leva aí tempo probablemente este en parte deteriorado, está colonizado por distintas especies mariñas, etcétera, etcétera. Realmente non sería posible se non houbera algún beneficio publicitario. E que conste que non estou en contra destas prácticas de recollida de materiais, pero creo que a solución ten que ser industrial e potente e vir dende os gobernos. O tema do lavado verde está en moitos aspectos. Eu mesmo fui afectado porque comprei un coche que supostamente unha empresa alemana vendía como que era Blue Motion e resulta que era Green Motion, non? Que non era aquelo como vendían. Entón, sí que aquí os gobernos teñen que facer un esforzo porque realmente as empresas fagan movimentos e que se echan apoiadas legislativamente, económicamente, para poder facer ese movimento, por exemplo, con estes fondos que parece que van vir que Next Generation, non? Que sería realmente ideal que se centrasen neste tipo de aspectos. E aí vai un pouco, pois, con este último punto que poño aí, o tema da descarbonización económica, de crecemento positivo. A descarbonización económica, o plástico non deixa de ser unha pata máis do carbono que evidentemente provén, son bioplásticos do petróleo. Entón, é unha parte máis deste cambio global, deste antropoceno no que estamos metidos, e que tamén é máis visible, porque a acumulación de dióxido de carbono evidentemente ten un impacto sobre o clima que todos estamos coñecendo debido ao grande número de estudios, pero tamén esta outra pata dese problema e non debería ser menos valorado. E como exemplo de que eu tamén estou a favor das medidas de divulgación tamén e tamén sociais das ONGs, poño esta foto que hai do Xurelo, daquel exemplo que había nos anos 80 en Galicia que estaban tirando os contenedores radioactivos entre as nosas costas dende países como Inglaterra ou Holanda e parecíalles o máis normal, non, daquela, non? De feito, unha homologación en Galicia que penso que tamén estivo ben, que se resaltara que este problema que nos iba a acabar afectando a nosotros, pois non debería ser algo menor. Como último, gustaría dar unha primicia pois dos resultados que estamos tendo pois no proxecto Clean Atlantic, que estas unidades divulgativas, este recurso que estamos facendo en conxunto como un traballo coral dende o Oceanográfico, entre o grupo de Oceanografía e a xente da unidade de divulgación. Quería dar máis sinceras grazas a Patricia, a Laura e a Uxía polo seu traballo e colaboración que teñen co grupo noso, que neste asento sentido que penso que é un traballo coral do que estamos moi contentos e esperamos que en breves semanas podamos poñelo nas nosas redes e a disposición de toda a xente que está. Por último, pois o que dicía antes, hai unha batería de medidas que se poderían tomar e que pois eu quería motivar a xente a que tamén as haga, porque evidentemente, como decía antes, xa hora de que fagamos algo pola nosa casa en común, non? E devolvamos aos nosos mares un chisco do moito que nos teñen dado. Evidentemente, ninguén pode facer todo, pero todos podemos facer algo. E tamén destacar que a maioría de cosas positivas e negativas empezan con alguén. Por exemplo, temos a esta activista que é Greta Thunberg, que moita xente critica, outra xente está a favor dela, pero eu penso que sí que puxo en valor o tema do impacto que temos no medio a través das súas accións que son moi mediáticas e que tamén podemos facer moitas cousas. En este sentido, sí que gustaríame salientar que hai moitas posibilidades tamén que non podemos botar sobre a culpa da industria. O comportamento personal tamén é importante. Eu teño aquí unha bolsa que iba a mostrar, pero como non se ve, unha bolsa que uso para ir á frutería,
que 100% de poliéster, que fai uns meses as puxeron nas fruterías a venta para que tías poderas salir e meter nelas as túas laranxas ou as túas manzas, pero que realmente eu vexo moi pouca xente que as usa, a xente sigue collendo as usas. Entonces, sí que é esperable que todos fagamos un pouco máis e que, evidentemente, o tema das bolsas de plástico, que se veu como unha importante medida, eu non o considero tan relevante. Creo que se traspasas a porta do supermercado, resulta que encontras centos de produtos que están empaquetados en plástico que non deberían estar, ou que polo menos non hai unha alternativa, son a sal, a fariña, que realmente poden estar en base de papel ou cartón, pois realmente debe haber unha medida máis. Con isto, como xa vou pasando uns minutos, pois nada, grazas de novo a la Academia pola invitación, grazas pola vosa atención, disponible as vossas preguntas. Muchas gracias, Jesús. Bueno, voy a comenzar ahora a ir transfiriendo algunas de las preguntas que hay, que ya están aquí en el apartado de preguntas y respuestas. A ver, espera, vamos a ver. Bueno, aquí hay una pregunta de Pedro Merino, para cualquiera de los dos, dice para cualquiera. Dice, siendo los plásticos materiales químicamente inertes, ¿cómo pueden ser peligrosos o nocivos a gas cuando sirvan, con la excepción, cuando sirvan como portadores de gérmenes patógenos? Cualquiera de los dos puede responder. Respondo yo, Carmen. Bueno, yo creo que lo detallé un poco antes en esa figura, ¿no? Que cómo pueden ser. Que realmente un plástico no es un microplástico, es una partícula compleja y es una sopa casi de sustancias químicas. Como ejemplo, podemos ir a cualquier supermercado y en la sección de agua mineral nos encontramos botellas de rosas, de agua transparentes, un azul más claro, un azul más oscuro. Es una muestra de que el PET que usan no es PET solo, que hay muchas más cosas. Entonces, como buen gallego, depende. Vale. Carmen, ¿quieres añadir algo más? Simplemente, aparte de que efectivamente estou de acordo con Jesús, que realmente un plástico é algo máis que un polímero, o tamaño é importante. É dicir, algo en tamaño moi pequeno, como comentábamos os dous na presentación, pode facer que se absorban partículas tóxicas e logo el mismo sea un portador de sustancias tóxicas, porque ten sustancias tóxicas absorbidas en toda a súa superficie. Entonces, algo que de por sí o mellor non era especialmente nocivo, pode ser nocivo debido a ese tamaño tan pequeno que favorece esa superficie activa que se absorban partículas tóxicas que haxa no entorno. Muy bien, muchas gracias. Bueno, ahora la pregunta de Michelle Baranga Mejuto, pregunta para Carmen, dice, has comentado que los aditivos no están unidos directamente al macroplástico, pero que cuando se forman los microplásticos sí se unirían. ¿Podrías ampliar un poco esto? O mellor non me expliquei moi claramente. En realidad non dixen eso. O que dixen foi que os aditivos, efectivamente, a maior parte deles non están unidos aos plásticos porque moitos son de naturaleza inorgánica e o plástico é orgánico. Entonces, en moitos casos non hai unha unión entre eles. Por eso, cando o macroplástico se rompe, se lixivian, é dicir, se liberan do plástico, non se unen ao plástico. O que se unen ao plástico son, poden absorberse o plástico partículas tóxicas que haxa no entorno, pero non os aditivos intrínsecos ao plástico. O que decía era, os aditivos que hai dentro do plástico se liberan, se lixivian, pero sustancias tóxicas que poden ser de naturaleza orgánica que haxa nos océanos ou no ambiente, poden ser absorbidos, se son afines, poden absorberse na superficie do microplástico, pero non os aditivos. Non sei se quedou clara a resposta. Hablando de los aditivos, hay una pregunta relacionada de José Luis Otero que dice, para los dos, puede ser contestar los dos, de los aditivos que se incorporan a los plásticos, ¿cuáles son los más perniciosos para la biología marina? Eu aí sí que non me atrevo porque de biología marina non sei nada. Jesús, pero vamos. Sí, bueno, eu non son biólogo tamén, son químico, pero bueno,
por exemplo, os eftalatos que fai un tempo se emerxeron, non? Como, a verdade é que, bueno, aquí vais un pouco por detrás, non? Hai casi que esperar a ver o impacto cando moitas veces pois as empresas van mutando as fórmulas químicas de maneira que teñan casi as mesmas propiedades para o que usan, non? Pero hai moitos moi diversos, debería ser partir de aí, de prohibir o que non pode ser, como, por exemplo, o que decía antes de Carmen, dos microplásticos en pasta de dentes. Ese tipo de microplásticos estánse prohibindo en moitos países, a adición intencionada de microplásticos, porque non podemos estar nun parálisis por análisis, non podemos estar analizando se hai un impacto posible cando en moitos casos é evidente que o hai, non? Porque poda actuar como vector, como expliquei antes, de distintas formas, transportando especies, transportando sustancias. Entón, non hai un ranking, hai unha lista, de feito, na Directiva Marco da Auga de sustancias tóxicas que son, non lembro, sobre 40, esa é a base, non? Ata que se demostra que realmente tóxico ten un impacto negativo, pois leva tempo co estudios de ecotoxicologiados, que eu non son experto e non vou facer vou meterme nese campo como fan algúns que temos actualmente, que parece que dan clases de COVID, de economía, de todo o que faga falta. Ya. Pero deixalo aí. Hay una pregunta que está un poco relacionada también con la salud y ya, claro, no nos estamos metiendo mucho con la salud, las charlas, ¿no? Esto daría para otra conferencia ya desde el punto de vista ya más clínico, médico, porque aquí hay una pregunta de Fernando González que dice, aparte de dar la enhorabuena, dice, gustaríame saber si contamos con estudios centrados nos efectos da degradación de los plásticos sobre a saúde, especialmente na nosa comunidade. No sé si queréis aportar algo, que eso que está un poco a lo mejor relacionado con lo que hablaste, Jesús, sobre la acumulación a lo mejor en moluscos, en peces, que puede... Sí, se queres comento brevemente, Alicia. A ver, isto tamén hai unha decisión da EFSA, da European Food Safety Agency, fai duns anos, en mal non lembro, sobre que o que poñía que non había evidencias para prohibilos ou ter un nivel de referencia en alimentos, por exemplo, non como hai en outros casos. Non había motivos. Sí que había motivos para estar alerta en caso de emerxencia de estudios. E, curiosamente, emerxiu outro estudio, creo que dun grupo austriaco, porque isto é moi impactante, sale en prensa diaria, de que se mostraban a presencia de microplásticos en heces humanas. É algo do cual, evidentemente, eu non me sorprendín precisamente, porque realmente sí que, como dicía antes, se mostraron a súa presencia en auga, tanto botellada como en villa, en todo tipo de alimentos, en non só mariños, e vin por aí unha pregunta no chat tamén de que se os produtos mariños estaban máis afectados, non? Eu quero romper unha lanza como galego, como consumidor de produtos evidentemente mariños, que non hai ningún motivo para crear ninguna alarma especial dos produtos mariños, da súa presencia de microplásticos. Penso que é un erro que se está transmitindo eso desde os medios de comunicación. Eso, yo que me dedico también a la acuicultura, te digo que te apoyo, hay que lanzar a favor de los estudios que se hicieron, bueno, todavía se está estudiando, por ejemplo, en peces, lo que se vio es que sí, se acumulan en los peces, pero sobre todo en vísceras, bueno, en el estómago y en las vísceras, por tanto, pero que en el músculo, que es lo que se come, la parte comestible no, o por lo menos no se detectaron hasta ahora. Entonces, desde el punto de vista de seguridad alimentaria, pues no hay que asustarse en general con los peces y moluscos, porque están siempre en el hepatopáncreas, o en el caso de los moluscos, o en el hígado, que no se come, ¿no?, de los peces. A ver, ¿qué más por aquí? Sí. Aquí hay una pregunta específica para Carmen, que dice Patricia Pérez. Moitas grazas polas presentacións. Eu teño unha pregunta que quería saber se no seu grupo, el grupo de Carmen, tienen alguna línea de investigación sobre los plásticos. Plásticos como tales, plásticos non. Nos traballamos fundamentalmente en corrosión, polo menos eu me dedico sobre todo a estudiar estrategias paliativas
para frenar a corrosión, e unha delas son os recubrimentos orgánicos. Entonces, baixo ese punto de vista, traballo con pinturas ou con recubrimentos orgánicos, pero o feito específico de traballar en plásticos, a súa degradación e os microplásticos, non temos unha liña específica sobre eso. De acuerdo. Bueno, ya vamos terminando. Aquí hay en el chat una pregunta de Juan Lema que dice para Carmen y te dice si se están desarrollando microplásticos aditivos pero biodegradables. Pois entendo que sí, que se están desarrollando porque se están desarrollando aditivos, se está explotando moito a utilización de plásticos biodegradables. Pero insisto de todas maneiras que a pesar de que se están favorecendo este uso de plásticos, hai unha gran polémica sobre si en realidad son ou non son biodegradables, incluso os que se chaman biodegradables. A pesar de que os países os estamos potenciando, hai unha gran polémica de que realmente sean biodegradables. Eu creo que non é a liña a seguir, polo menos tal e como se están utilizando agora, porque casi todos eles, aínda que digan que son biodegradables en unhas condicións determinadas. Como comentaba na charla, a 60 graus centígrados e se degradan, pero a 60 graus centígrados e alta humedad relativa non son as condicións, por exemplo, nos que están nun chan ou nos que están nun océano. Entonces, sí que se están estudiando porque os gobernos, as políticas dos gobernos potencian a utilización, o desenvolvemento de materiais biodegradables, pero polo momento non están funcionando correctamente. De acuerdo. ¿Cuál es el compuesto que más se dedica como plástico biodegradable? Se utilizan os que se basan en ácido poliláctico, é o que máis se utiliza. Hoxe en día é o que máis se utiliza. Logo, almidones, poliésteres son os que máis están comercializando neste momento, sobre todo esos. Muy bien. Bueno, pues vamos a cerrar ya, que ya llevamos bastante tiempo, vamos a cerrar ya el turno de preguntas y respuestas. Y nada, darle las gracias a los ponentes por la participación, dar las gracias a todos los inscritos y los que han participado, que han sido muchos en esta sesión. Y nada, emplazo a todos los participantes, si se animan, a la siguiente semana para escuchar el tema de las pandemias. Bueno, pues nada más, nos despedimos. Muchas gracias, Ana. Vosotros, ha sido un placer, la verdad, ha sido muy, muy ilustrativa, muy súper interesante y nada, pues hemos pasado un rato muy, muy, muy interesante y muy, muy ameno a la vez, ¿no? En el descubrir todo eso. Yo me quedo con la paradoja de que los plásticos aparecieron por el progreso y ahora el progreso es eliminar los plásticos. Entonces, Justo. bueno, ojalá lo consigamos. Bueno, pues nada, muchas gracias y nada, hasta luego. Gracias. Hasta luego. Chao. Adiós, hasta luego.